Benvidos, Leire, Bilbao, Miren, Agur, Beade e Felipe. Cualiste. Felipe, felizmente non pode estar, pero del falaremos e ele estará presente. Miren, foi nada en 1962 en Lequeitio, Vizcaya, onde a fins deste mes se celebra precisamente o encontro de embarcacións tradicionais, en unha sesión particular, convocada polo Euskal Bateleroak. Estudou Magisterio de Filosofía Vasca, profesora e editora, publicou narrativa e poesía, Aztalaren Kodea, Código da Pel, Pizza Eskubetan, Escuma nas mans, e a novela Kristaletsko Begi Bat, un ollo de cristal no que combina realidade e ficción adubiada con pinceladas de ironía. Gañadora do Premio da Crítica, é unha activista da literatura en lingua vasca, a través de conferencias, festivais, recitais de carácter internacional. O seu último libro, Kristaletsko Begi Bat, será próximamente traducido ao inglés. Tamén autora de obras dirixidas á mocidade. Salientan Itzazlabarreko Etxea, a Casa do Acantilado, Urtebete Izagardian, Un ano no faro, e Errepidea, a Estrada. Todos eles premios Euskadi de literatura infantil e juvenil. Nas súas obras Zer da ba maitasuna, que é o amor senón, Mila Magnolia Lore, Mil Flores de Magnolia, combinou poesía e prosa, estes dous xéneros nos que traballa. No 2011 estivo na Coruña, no programa de Inversos, con Claudio Robeser, estivo tamén na Ponte Poética de Pontevedra, estivo tamén en Ferrol nos encontros da poesía salvaxe. Non é a primeira vez que está en Galicia. Leire, Bilbao, onde é de Ondarroa, tamén Vila Vizcaíña e Mariñeira, antes miraba para Leire, estaba falando de Miren, Leire é de Ondarroa, tamén unha vila vizcaíña, tamén unha vila mariñeira, de mulleres traballadoras da conserva, polo que se ve tamén na súa obra. Naceu en 1978, licenciada en Dereito Económico. Desde moza Leire viviu unida ao mundo do versolarismo, tan marcado na cultura vasca. Foi colaboradora de diferentes medios jornalísticos como Euskadi Ratia, Deia ou Berria. Escribiu en diferentes revistas, Carpe, Golo Golo, Linterna Gorria, recibiu igualmente numerosos premios. Ten publicados os poemarios Skatak, Skamas, Skaler e numerosos libros de ámbito da literatura infantil, como por exemplo Amona, Novia Du e Tatzer. A boa ten mozo. Que pasa? E Rotonda vuelta cá, cando voltas na rotunda. Os seus poemas foron publicados en diferentes antoloxías. En 2014 participou con outros poetas de moi distinta procedencia no con Barqueira e Remador, unha experiencia que xunta diferentes poetas nun taller no Obradoiro Internacional de Traducción Poética que se organiza nese lugar incomparable como é a illa de San Simón na Ría de Vigo, a illa dese poeta extraordinario que era Brendillo. Participou na Ponte Poética de Pontevedra, tamén con Miren, e na poesía salvaxe do Ferrol. Miren, ademais, participou en encontros poéticos na cidade de Lugo. Felipe Cualiste, que disculpa a súa ausencia por un problema non puido despertarse, a Galicia, naceu no 57, en Azcoitia, que se conoce así, Vila Semella e Azcoitia, as dúas marcadas por monte Itzarritz, creo que se chama, Itzarraitz, que é o nome, que é o monte que lles dá nome, é un autor de Guipúzcoa neste caso. Estudou xornalismo e socioloxía na Universidade Complutense de Madrid, e a literatura foi o eixo de toda a súa trayectoria profesional. Ademais de ser fundador de varias revistas literarias, realizou tarefas editoras en diferentes empresas.
É coñecido como poeta, pero a súa actividade tamén abrangue o mundo da narrativa, con novelas e contos. O seu primeiro poemario era Débora Nostalgia, ao tempo morriña. Desde entón publicou no ámbito da poesía Ariaren Melancolía, a melancolía da cidade, e Laino Artean Selatari, a espreita na verde, entre outros. O seu último libro de poemas é Tizukako Etxea, a casa acendida. En fin, ten moitos máis títulos tamén no ámbito da narrativa e tamén é un autor que cultiva a literatura infantil e juvenil, algo que é propio dos tres autores con representación de Euskal Herria e tamén dos autores galegos que estamos aquí presentes, con Carlos Terbo e o último tempo, tal vez a traballar nesa dimensión. Ben, hai que dicir que Felipe Evaristi, igual que Miren, recibiu aquí en Galicia o premio Rosalía de Castro do PEN Club, é un premio que se dá a aqueles autores e autoras en outras linguas da península. E por último, darles a benvida, lamentando a imposibilidade de que Felipe Evaristi este hoxe con nós, pero vai estar nas voces de Miren e de Leire, que o dan un xeito o soberano. Así que, claro, que irades, benvindas a voces.